O percebe non falta na lonxa de Aguiño. Os profesionais están a ir por terra e apuran os días antes do parón na campaña agardando a chegada do Nadal. Setembro está a ser un mes onde aínda se puido ver percebe nas poses que desenvolveron na lonxa de Aguiño. Este prezado produto gozou dunha gran demanda e bons prezos no verán e agora estáse a manter a súa extracción nun punto das concesións da confraría. Na que deixamos aberta para o percebe, polo que dixen antes, deixámola aberta para intentar diversificar e así non saturar os recursos. E, bueno, están indo aí ao percebe por terra. É un cacho pequeno, é un cacho que se está traballado, é un cacho tamén que, bueno, xa a calidad non é moi boa, tamén hai que dicir, non é un percebe batido das pedras de fora, é un percebe aí por terra. E, bueno, os precios non son moi bons. Están indo rondando máis caro, está rondando os 40 euros, e o máis barato, bueno, ás veces chega a 10 euros. Recurso que tampouco están a ir moitos profesionais. Entón, deberon de ir 10 ou non creo que chegaran a 10 mariscadores e mariscadoras, percebeiros e percebeiras. Os percebeiros apuran estas xornadas a pesar do baixo valor que está a ter o percebe, xa que a vista está posta na campaña do Nadal. O percebe o Rei do Mar a se deixar ver alá en novembro. En novembro a se deixar ver o Rei do Mar. En novembro abrimos a zona sur, que é a zona comprendida do arquipélago das Islas Atlánticas, e aí sí que se vai a ver o Rei do Mar en novembro. Pero alá en novembro ha de ver o percebe. Grazas a ter abertas tamén a Meixa e a Navalla, un gran número de profesionais do mar da confraría de Aguiño están a traballar. O mes decidimos abrir esa zona porque, bueno, hai que recordar que o mes de agosto foi malo porque nos ven uns episodios de biotoxina e, claro, estivemos parados, tanto a Meixa e a Navalla, entón, eso, claro, decidimos adiantar a apertura un pouco para poder recuperar algo perdido. 2 semanas sin traballar, claro, as economías resintíronse, e ora a ver se nos axuda, que estaba facendo, a ver se nos axuda a remontar a Meixa.